Saudos, que tal como están, Santiago colócase dende hoxe na vanguarda da rehabilitación e que este martes abriu as súas portas o novo Centro de Formación de Referencia en Rehabilitación. O edificio, unha antiga curtidoría do século XVIII, está ubicado en Pontepedriña de Arriba e se fixo realidade grazas á Fundación Laboral da Construcción e o Consorcio de Santiago. O titular da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, foi o encargado de presidir a inauguración deste centro pioneiro que albergará a máis de 2.000 alumnos cada ano. A Fundación Laboral comezaba a súa actividade no ano 92 co obxectivo de proporcionar ás empresas e aos traballadores os recursos que fagan posible un sector máis profesional, seguro e con futuro, mediante a formación e o fomento da prevención de riscos laborais e dun emprego de calidade. Hoxe inauguraban unha nova sede en Pontepedriña de Arriba, o marxe do río Sarela, despois de 5 anos de obras e da remodelación integral dunha antiga curtidoría do século XVIII. Ademais do seu singular enclave, trátase dun centro pioneiro pola súa especialización en formación e rehabilitación, donde os traballadores da construción poderán cualificarse nas técnicas e nos materiais constructivos máis vanguardistas. O presidente da Fundación, Juan Francisco Lazcano, afirmaba que lograron superar a peor crise do sector, pero aínda queda moito que conseguir. Por iso, apuntou, este centro de formación vai dirixido a ser un espazo aberto a afrontar novos retos. Pero, además, este acto simboliza varias cosas muy importantes. En primer lugar, demuestra una vez más la apuesta de este sector por el progreso de sus empresas y trabajadores. Con la puesta en marcha de esta magnífica instalación, sede de nuestra Fundación en Galicia y centro de formación de referencia en materia de rehabilitación, se va a poder ofrecer a los trabajadores y a las empresas del sector un espacio preparado para afrontar los retos a los que se enfrenta la construcción en la actualidad, como es la aplicación de las nuevas tecnologías, los nuevos materiales y técnicas constructivas. O último en intervir foi o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, que felicitaba a Fundación por escoller Galicia para levar a cabo un proxecto pioneiro en España. Ademais, o titular do Goberno galego aseguraba que a rehabilitación será o motor da recuperación e que por iso xa está lista a primeira lei de rehabilitación galega. Que temos lista esta primeira lei para facer do patrimonio arquitectónico galego un elemento de dinamización socioeconómica. E o obxectivo desta primeira lei de rehabilitación pois é impulsar as medidas necesarias para desantrancar os problemas administrativos e legais que moitas veces temos. Impulsar medidas para mellorar a calidade de vida nas vilas e nas cidades. Aproveitar as edificacións existentes, reducindo as necesidades de ocupación do territorio e garantindo as condicións de habitabilidade das vivendas. Isto é o que pretendemos. A Fundación Laboral da Construcción está presente nas 4 provincias galegas con 6 centros de formación. Ata o momento tiña a súa sede en Galicia nun centro ubicado en Teo, pero a partir de agora mellorará e ampliará a súa oferta formativa grazas a este novo centro de formación de referencia en rehabilitación. Falámoslles agora doutra infraestrutura da que estamos pendentes dende hai anos e que a Xunta vén de dar un novo paso adiante na construción da estación intermodal ca aprobación do informe medioambiental do proxecto. Co obxectivo de arrancar as obras da intermodal a fines deste ano, a Xunta vén de aprobar o informe medioambiental que dá luz verde ao proxecto da nova estación. Tras examinar o plan, o Goberno galego descarta que o futuro desenvolvemento da infraestrutura xere efectos significativos na súa contorna, poñendo fin así a correspondente tramitación ambiental do proxecto. Como lles contamos, a intermodal terá un edificio contigo á actual estación onde se ubicará a estación de autobuses. Ese proxecto está na súa fase final de tramitación, polo que a intención da Xunta é ter as obras licitadas no último trimestre deste ano. Séptima xornada de folga no sector do transporte. Tras acadarse importantes avances nas negociacións, os paros continuaron este martes e seguirán mañá. Isto ca ameaza de folga indefinida a partir do xoves. En Santiago estánse a cumprir os servizos mínimos, sobre todo nas liñas principais. Cas negociacións entre xuntas, sindicatos e patronal bastante avanzadas, Galicia vive unha nova xornada de folga no sector do transporte por estrada. Un sétimo día de paros que en Santiago se viviu como en xornadas anteriores. Así houbo problemas a primeiras horas da mañá, situación que se normalizou pouco antes das 9. Ao longo do resto da xornada funcionaron os servicios mínimos tras acadarse un acordo entre o Concello e as concesionarias para o funcionamento das 6 principais liñas de Santiago. Inicio dos servicios matinais cara ao rural non saíron no horario que corresponde, falamos de servicios mínimos,
A partir de máis ou menos a 9:15 xa estaban todas as liñas en funcionamento, cumplindo estrictamente os servicios. Agás a liña 7, que, como sabedes, está xestionada por unha empresa distinta a Tralusa, e entón ten outras afeccións. A nivel de tráfico dentro da cidade, non estamos tendo maiores problemas, hai puntuais ao inicio da mañán, como prácticamente todo o ano. Notase algo máis agora, que a pesares de non haber colexios, sí que se produce algunha retención na entrada desde o Milladoiro ou na entrada da Estrada de Noia. Cambiamos de asunto. Coincidindo co 20 aniversario do asasinato a mans de ETA de Miguel Ángel Blanco, o PP levará unha moción ao pleno ordinario do día 20 co obxectivo de facer un recoñecemento ás vítimas do terrorismo vinculadas con Santiago. O secuestro e asasinato de Miguel Ángel Blanco marcou un antes e un despois no contexto social de España, derivando no chamado espírito de Hermoa. 20 anos despois, ese movemento antiterrorista sigue moi vivo. Aproveitando esta efeméride, o PP levará ao pleno ordinario de xullo unha moción recoñecendo as vítimas do terrorismo que directa ou indirectamente estiveron vinculadas ca capital galega. Para lembrar as persoas que de xeito directo ou de xeito indirecto estiveron vinculadas con Santiago e foron golpeadas por esa lacra que afectou de xeito afecta, por desgraza, de xeito dramático a nosa sociedade. Intentaremos, lóxicamente, acadar un consenso para acadar o apoio unánime do resto dos grupos nesta iniciativa que nos levamos ao pleno precisamente con motivo dun aniversario que se está a lembrar nestas datas, que non é outro que o secuestro e posterior asesinato de Miguel Ángel Blanco. Na moción, o PP proporá instalar unha placa na Praza da Constitución cos nomes das víctimas do terrorismo, como Ricardo Couso, Pedro Cabezas ou Manuel Vázquez. Por certo, que Agustín Hernández non confirmou se asistirá á manifestación convocada pola Plataforma de Vítimas do Albio o vindeiro día 24, despois de ser convidado polo propio colectivo. Este martes arrancou o Encontro Internacional de Bispos Franceses e Españois do Camiño de Santiago. Trátase dunha cita que leva anos organizándose e que ten como obxectivo dar axuda espiritual ao peregrino. O ano pasado tiña lugar na cidade francesa de Bayona e desta vez tocoulle o turno a nosa cidade. O Centro Internacional de Acollida dos Peregrinos na Rúa Carretas acollía hoxe o arranque das xornadas de encontro entre os bispos franceses e españois do Camiño de Santiago. Trátase dun evento que leva anos organizándose e no que participan os bispos e delegados da Ruta Xacobea. O obxectivo principal é proporcionar axuda espiritual aos peregrinos. Nuestra finalidad no es otra que tratar de salir al encuentro del peregrino desde una vertiente pastoral, es decir, desde una preocupación religiosa y espiritual. Yo estoy viendo aquí en Santiago que no son pocos los peregrinos que me dicen que necesitarían ser acogidos espiritualmente a lo largo del Camino de Santiago. Tras unha misa a que asistiron todos os participantes, Monseñor Ayet foi o encargado de dirixir unha oración e pôr en valor o camiño. Tras isto, Monseñor Julián Barrio inauguraba estas xornadas cun discurso no que falou acerca do significado actual da Ruta Xacobea e da peregrinación. Explicou que, a pesar de que o camiño semella estar masificado, o seu valor vai máis alá dunha simple aventura ou viaxe turístico. El que haya más peregrinos, pues iba a decir, bendito sea Dios, yo tampoco. Lo importante es que nosotros sepamos poner, si cabe, más recursos de los que podemos disponer al servicio de ese mayor número de peregrinos. Por eso le digo que yo no veo, en principio, yo personalmente no veo que esa relación entre masificación y pérdida de valores pudiera ser causa y efecto. Tras a presentación de Julián Barrio, a profesora Adeline Roacroix daba unha conferencia baixo o título Las relaciones de Francia con la Catedral de Santiago y las peregrinaciones. Acto seguido, os participantes visitaron o Centro Internacional de Acollido Peregrino e os lugares xacobeos da cidade. O encontro continuará mañá e os asistentes farán o camiño ata o Obradoiro dende o Monte do Gozo, asistirán á misa do peregrino e visitarán a catedral. E mañá arranca o Festival Internacional Peregrinos Musicais que se vai desenvolver ata o día 17. Un ano máis, e xa van 7, danase cita en Santiago os novos valores da música clásica de Galicia e de distintas partes do mundo.
Compartir experiencias e dar a coñecer os novos intérpretes da música clásica galega xunto con novos talentos do mundo enteiro. Este é o obxectivo do Festival Internacional Peregrinos Musicais, un certame que xa cumpre 7 anos e que se vai celebrar dende mañá e ata o luns 17. Serán un total de 5 recitais que se desenvolverán no Auditorio de Galicia, na Catedral e no Teatro Principal. Neste último escenario terá lugar un dos concertos máis especiais do festival. Como maestro presentamos un violinista bastante conocido, Sergei Arutyunyan, que va a ofrecer un recital de obras virtuosas escritas para violín por compositores violinistas. Este concierto se llama Violinisísimo, pues como celebración de virtuosismo de violín. Y en ese concierto incorpora nuestra ex participante, laureada, Estefanía Cereijo. Haberá tamén unha masterclass co profesor Sergei Arutyunyan. Será de balde o día 14. Ese día celebrarase tamén o concerto da Catedral. O festival rematará cun recital dos participantes ca Real Filarmonía no Auditorio o luns 17. E seguimos a debullar a programación das Festas do Apóstolo. Hoxe presentáronse os concertos organizados da man da Asociación Cultural Cidade Bella. O colectivo estará detrás das actuacións que se van celebrar nas prazas Feixóo, San Fiz de Solobio e Vía Sacra. Serán un total de 10 concertos de jazz, rock alternativo ou música tradicional. Co programa feito a man a piques de pecharse, a Asociación Cultural Cidade Bella está inmersa na organización de distintas citas musicais enmarcadas nas Festas do Apóstolo. O colectivo terá 3 escenarios principais: a Praza de Feixóo, a Praza de San Fiz de Solobio e Vía Sacra. Celebraránse 10 concertos de distintos estilos musicais, dende jazz ata rock progresivo ou música tradicional. A aposta máis forte serán as sesións vermú que terán lugar os 3 sábados de xullo na Praza de San Fiz de Solobio, no que haberá DJs e pulpeiras. E teremos 3 sábados con sesión vermú. A dinámica desos 3 sábados é a mesma. Comezan as 2 cunha banda, cun grupo musical, as 4 unha amenización con DJs, e isto se mantén hasta as 10 da noite, polo día, non? Remata as 10 da noite, e ademais haberá un pulpeiro e un posto de comida un pouco para que a xente que non se quera marchar e quera seguir toda a actividade poda estar ali. Entonces o sábado día 15, o grupo que teñen este espacio pois é Grucila, un grupo compostelano de funk jazz. O día 22 é Filo, tamén un coñecido grupo de jazz compostelano, e o día 28 Pumapunku, que fan rock progresivo. As 3 bandas son da nosa cidade. Chega o anticiclón a Galicia e faino para quedarse. De seguido lles resumimos a predición meteorolóxica dos vindeiros 3 días da man de Meteo Galicia. O mércores espéranse ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, con intervalos de nubes baixas nas primeiras e derradeiras horas do día no terzo norte. As temperaturas mínimas van experimentar un moderado ascenso, mentres que as máximas non terán cambios significativos. Os xoves comezan a consolidarse as altas presións sobre Galicia. Deste xeito os ceos estarán pouco anubrados ou despexados, agas algunhas nubes baixas no litoral norte pola mañá e pola noite. As temperaturas estarán sen cambios, cun lixeiro ascenso das máximas polo sur. O vento será frouxo do norte. O venres Galicia toparase baixo a influencia das altas presións centradas ao oeste da Península Ibérica. Deste xeito os ceos continuarán pouco anubrados ou despexados, con nubes no litoral norte tanto pola mañá como pola noite. As temperaturas mínimas estarán sen cambios significativos e as máximas ascenderán. O mércores teremos nubes e claros pola mañá e cara tarde os ceos quedarán despexados. As temperaturas máximas subirán ata os 26 graus e as mínimas ata os 16. O xoves agárdanos unha xornada despexada e totalmente soleada dende as primeiras horas. As temperaturas máximas subirán ata os 27 graus e as mínimas baixarán.
O venres os ceos estarán despexados tamén dende a mañá á noite. As temperaturas máximas subirán ata os 28 graus e as mínimas manteránse nos 13. Os ventos soprarán moderados de compoñente norte. Para rematar, miramos a nosa axenda cultural na que sempre lles achegamos suxestións interesantes para o seu tempo de lecer. Estas foron as noticias que marcaron a actualidade do martes en Santiago. Agora toca tempo de entrevistas no Preguntoiro. Carlos Roma recibe hoxe no noso plató a ilustradora Blanca Escrigas, que participou no proxecto Camiña Camiño. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.